O alcalde Santiago Freire percibirá preto de 50.000 euros, mentres que os concelleiros Laura Salgado e Santiago Rodríguez do PP e Marisol Villar do Noia cobrarán unha retribución bruta de 27.500 euros ao ano. Nesta legislatura, a diferenza da anterior, haberá tamén unha dedicación parcial para a edil popular a Ana Isabel García, que rolda os 18.000 euros. No que respecta a retribucións por asistencia a órganos colexiados, mantéñense en 150 para plenos e 60 para comisións e xuntas de goberno. No reparto das áreas de goberno aprobáronse 5 tenencias de alcaldía, 3 para o PP e 2 para o Noia. Serán Marisol Villar, Iván Lorenzo, Pepe Pérez, Luís Salamancos e Beatriz Rosende. En canto ás concellerías, Laura Salgado asumirá urbanismo, obras, relacións institucionais e xuventude, mentres que Luís Salamancos levará as competencias en materia de persoal, policía local, seguridade cidadá, emprego e medio ambiente. Ana Isabel García seguirá a fronte de parques e xardíns e emerxencias, mentres que Santiago Rodríguez será concelleiro de Deportes, Servizos e Medio Rural. Beatriz Rosende mantén a carteira de Relacións Veciñais, Participación Cidadá e Eventos, e Iván Lorenzo dirixirá os departamentos de Educación e Novas Tecnoloxías. Os edís do Noia suman novas competencias ás que xa tiñan no anterior mandato. Marisol Villar será responsable de Servizos Sociais, Benestar, Igualdade e Conciliación, mentres que Pepe Pérez asume os departamentos de Turismo, Cultura, Comercio, Industria e Vivenda.